O noso pasar en sí é un universo de proxectos multimedia, xa non sei como dicilo. Inicialmente era unha miniserie de ficción que comecei a mover, pero co paso do tempo fun vendo que había un certo potencial polo seu xénero de fantasía para facer proxectos de outros formatos, non somente ficción tipo cinematográfica ou televisiva, pero polo pronto unha docuficción é a primeira pata desa serie de proxectos que fun vendo que podíamos facer. Eu son Roberto Alvite, produtor executivo, guionista, director e actor protagonista de O noso pasar, a nosa natureza, unha peza que vén de atrás, de anos atrás, unha idea que tiña, de feito nin sequera tiña idea de que ia acabar interpretando a esta personaxe protagonista de Santi. Que hai? Son Santi. Porque non un apóstolo Santiago máis novo do que pode ser, pero máis vello quizás por dentro, ou que haxa un cruce por aí, un certo xogo tanto na forma como no fondo. Se ti mesmo como esa o guionista, o director e tamén o actor, tamén de alguna maneira tes algo, unha parte xa importante controlada de todo, que non se trata só de controlar, senón de xestionar un equipo, el escollelo, en fin, remar todos xuntos adiante. Pero por aquí e por alá penso que era unha oportunidade que se podía aproveitar e que estamos aproveitando. Como é fantasía, ao final non sabes ou non sei exactamente onde me levará, non? Collo con ganas porque é unha personaxe que se lle colle cariño, non? máis alá de que sexa escrita por min, porque é moi simbólica, non?, de lo que somos como persoas en xeral. Marca. A personaxe de Santi, eu tiven a honra de coñecela en montaxe, non? É unha personaxe moi curiosa, unha personaxe con bastantes aristas, con bastante chicha, que vas descubrindo realmente ao longo da historia os seus claroscuros, non? É unha personaxe complexa que ten o seu punto tamén de realidade e o seu punto tamén de fantasía, que defende o camiño, que quere loitar por un camiño ecolóxico, está totalmente en contra do maltrato á natureza, pero que quizáis os métodos que utilizan nalgunhas ocasións para concienciar a sociedade, bueno, pois poden ser cuestionables nalgún punto. Eu son Lara Capeáns, son realizadora e montadora e neste proxecto fixen a montaxe. Un dos principais retos para min como montadora foi enfrentarme ao propio formato da docuficción para que o público comece vendo unha ficción realmente, poida empezar a sospeitar pouco a pouco que algunhas das persoas que salen en cámara non son actores ou non pertencen de cheo a ese mundo do ficcionado, conseguir que pouco a pouco eso, vayan distinguindo quen é un personaxe e quen é unha persoa da vida real e despois ir tendo esas entrevistas e metendo a parte de realidade de xeito que non quede brusca, non? Mi función en este proyecto es encontrar a 3, 4 voluntarios que les apetezca salir en el proyecto contando su historia. Elas son Cindy e Dulce de Venezuela, Yeven de Ucrania e Nico de Colombia. Un placer tervos por aquí. Veñen facer o camiño voluntariamente. Y que tuvieran un poquito de historia, pero que también les interesara el tema medioambiental o incluso el Camino Inglés o el Camino de Santiago. Yo soy Carlota, soy comunicadora audiovisual, medio periodista también, y en este proyecto me encargo de encontrar a voluntarios para la parte de documental y entrevistarlos. Yo nunca había trabajado en un proyecto de estas características, en una docuficción, y la verdad es que me parece una idea súper oportuna en tiempo y en espacio, ¿no? Porque estamos en un momento en el que tenemos que cuidar nuestro planeta y ya no solo el planeta, sino la naturaleza en Galicia, que es como nuestro encanto. É como un camiño, non? Un camiño no que falar do Camiño de Santiago, pero dunha forma distinta, é como ao final unha especie de excusa para falar de nós mesmos, na liña social na que me gusta traballar, pero con moito xogo, non? Isto ten comedia polo xeral dunha maneira ou doutra, un ton satírico, do que falar das cosas, do que queremos facer e non o conseguimos, en fin, dá moito de sí, ao final acaba conectando moito co medio ambiente, coa ecoloxía, o co noso modo de vivir e entender o noso entorno. O proxecto ao estar enfocado con esta parte de ficción e tamén esta parte documental que trata a realidade do Camiño de Santiago, a realidade da sociedade, utilizar a natureza para algo social, pero non coidala, pareceume realmente unha idea interesante á hora de desarrollar e tamén á hora de transmitirlo ao público de que é o que ocorre, ten esa parte de ficción que pode resultar cómica e pode atraer e enganchar ao espectador, pero por suposto é o que estamos acostumados aquí en Galicia, non? Hola, eu son Rebeca Solla, interpreto a Rebeca nesta docuficción que ao longo de toda a etapa do camiño vai un pouco pois guiando a Este grupo de voluntarios dentro desa función que teñen de ir limpando o camiño, con ese carácter un pouco forte que ten por todas esas situacións que foi vivindo que non lle foron gustando, polo acostumada que está a toparse con xente que ao final non desempeña as súas funcións como deberían de ser. Vamos, que canto antes cheguemos, antes acabamos. A relación entre Rebeca e Santi pois vai tendo unha evolución tamén ao longo da historia, porque realmente Santi irrumpe dunha forma moi invasiva na vida de Rebeca. Hola. Hola. Rebeca está a traballar, está a facer o seu traballo tranquilamente, e el aparece da nada dunha forma así como un pouco incluso extraña, un pouco creepy, e sabe cousas dela ela non sabe por que el ten esa información. Entón aí empezamos xa a sospeitar que hai un punto sobrehumano en Santi, non? Creo que había un potencial por o tema fantástico, que é un xénero que a min en todo tipo de cultura, non? Da novela, o sea, de literatura, quero dicir, tamén de videoxogos ou outro tipo de aspectos culturais, dá moito xogo á hora de representarnos a nós como personas, a sociedade na que vivimos, na que podemos vivir nun momento futuro ou idílico ou utópico. What the fuck? É que hai un personaxe que non é humano e que ten todas as súas voces en off. Un pouco buscar ese equilibrio entre nos momentos de montaxe nos que tiñas que deixar a pausa para que este personaxe falara, que quedara o máis orgánico posible co resto de personaxes que si son de carne e óso, pero despois estaba toda a parte documental, que tamén tivesen o seu encaixe dentro da historia de ficción e non é un vídeo aparte, senón que ten que estar todo integrado, e logo ir tentando construir como un discurso común. Que a xente é moi sucia, que tira cousas onde non debe e non lle preocupa o que lle poida pasar á nosa natureza. E se estades hoxe aquí, é por ela. Vamos, venga, si por ti es bueno, por mí. Hemos intentado buscar un grupo heterogéneo de personas, mujeres, hombres, diferentes edades, y también hemos intentado buscar diferentes nacionalidades. Fueron elegidos para hacer una pequeña caminata por el camino inglés e ir recogiendo plásticos o basura que fueron encontrando, al mismo tiempo que nos cuentan su historia personal, su historia de superación o la perspectiva que tienen ellos sobre el cambio climático, sobre qué está ocurriendo, cómo podemos ayudar en el planeta todos juntos. Este documental toca tres temas que son realmente importantes para mí, en los cuales yo me vi muy reflejada. Hola, soy Cindy, soy de Venezuela, llevo 16 años aquí en Galicia. A mí porque lo del camino y lo del medio ambiente siempre me ha llamado mucho la atención y realmente Carlota supo, no sé, la escuché y dije sí, vamos. Hola, soy Dulce, soy también de Venezuela y voy para 4 años aquí. Vamos a hacer como un documental sobre cómo podríamos mejorar, ayudar al medio ambiente y me interesó mucho sobre eso, ese tema. Hola, soy Yevhen, ucraniano de nación, pero llevo muchísimos años ya aquí en España. Algo así, también el Camino de Santiago que lo había hecho y bueno, por eso me parecía interesante. Hola, soy Nico, nací en Colombia, pero llevo más de media vida aquí en Galicia. 25, 3 segunda, A y B. Cindy, Jeff, Nico, Dulce, o sea, eso, ou a propia Rebeca, non? Ao final intentamos aportar certa naturalidade dentro de que a miña personaxe de Santi é máis exaxerada, non? Eu creo que os voluntarios e as voluntarias poideron contar realmente de forma totalmente documental o que eles querían, dentro de que a xornalista sí que acordara un pouco as preguntas previamente con Roberto para que se adecuaran á temática. Pero dentro da temática que se trata no proxecto, cada voluntario puido contar un pouco a súa historia e a súa perspectiva, porque ademais son persoas que son migrantes, entón contan tamén un pouquiño a súa historia de por que viñeron aquí, que lles gusta de Galicia, como se sinten de integrados. Eh. Me gusta que las cosas fluyan y aquí está todo muy natural, muy... No, no, y nos han hecho partícipes, Sí, ¿sabes? Indiferentemente. Sí. No nos sentimos en ningún momento excluidos para nada. Cómo se produce todo, ¿no? Los paisajes, antes que nada, que son espectaculares. Conocimos gente maravillosa que, o sea, vienen un poco de todas partes y también en parte ver. O sea, de los voluntarios, por ejemplo, que hay otra gente, aunque sea de otro país, pero más o menos la historia es la misma. Al final nos hemos conocido, gente que a lo mejor en otra situación nunca nos conoceríamos y sois todos gente muy agradable. La mejor ventaja para mí ha sido conocer personas de diferentes nacionalidades, diferentes personalidades, diferentes de todo, y hacer amistad con ellos. Han sido súper altruistas con nosotros y han querido participar siempre. Si necesitamos cualquier cosa, pues nos ayudaban. No solo mi participación como voluntaria delante de las cámaras, sino en lo que hiciera falta, porque quería que este proyecto saliera adelante. Parte das dificultades que se atopan en todas as rodaxes é que non todos os planos que tiñas plantexado, ou eu como director, se acaban facendo ou acaban dando o xogo que querías que daban, entón funcionan mellor outros. Por temas de producción, gravouse boa parte da docuficción, gravouse a dúas cámaras. Entón, claro, un dos principales problemas que adoitamos ter os montadores é o tema do raccord, da continuidade, que ás veces é moi complicado pasar dun plano a outro porque pois colliu o bastón coa outra man e demais. O ter case todo gravado a dúas cámaras facilitaba moitísimo o traballo. Dentro desa toma o raccord vai estar perfecto. E é un gustazo, porque é algo que non adoita pasar en ficción. Non esperaba traballar algo, non sei se dicir tan ambicioso, pero unha maneira de sorprenderte, non? De hecho, el día que llegamos, que vimos tantas furgonetas, tanto equipo, tanta gente y nosotras íbamos a grabar un documental. Tampoco nos estamos acostumbrados. Nunca nos imaginamos que detrás de proyectos a los que tú puedes decir, bueno, mira, vamos a grabar, a hacer algo sencillo, haya tanta logística. Lo que me llevo es que se esté haciendo el proyecto y ver cómo trabajan, cómo fue el trabajo. Nos pareció increíble. Que realmente es un trabajo muy arduo para lo poco que después se ve. Que detrás de estas cosas haya tanto equipo, tantas personas. Tanto trabajo. Y tener que considerar aspectos como los cambios meteorológicos, como la vida cotidiana de las personas que habitan en los sitios donde se están filmando, que tienes que adaptarte a eso. Neste proxecto concreto íamos rodar case todo, o sea, 90% igual en exteriores. Entón era arriscado en cuanto que podía chover. Momentos moi bos, o sea, ben escollidos por parte da meteoroloxía, porque eran pausas entre unha secuencia e outra, entón non afectou a un plano contra plano que podía ser perigoso. Entón tivemos que parar, pois, cousa de 15 minutos o que fose, pero a verdade é que moi agradecidos porque se portou con nós. Igual es igual, como antes. Sí, pero bueno. Pues la verdad es que me envió por Instagram Roberto un mensaje diciéndome que tenía una propuesta y nada, pues me llamó, me contó un poco cómo iba todo y la verdad es que me pareció bastante original, entonces dije, bueno, pues seguimos hablando y te digo. Bueno, yo soy Andrea Audra como nombre artístico y he sido la encargada de hacer pues la música para el proyecto. Él ya tenía claras las canciones que quería meter en el proyecto, son canciones clásicas, pero las quería adaptar precisamente para que se adaptasen a la obra, pues algunas en momentos más serios, más melancólicos, que mantuviesen el tono pues, clásico, y luego había otras que él las quería hacer satíricas, como la obra, ¿no? Que sonasen ridículas o mal. Sí, porque ao final Santi é unha personaxe que é eterna, non? O sea, que ten centos de anos, o sea, entón a súa maneira é un clásico. Entón, pois, por que non poñer música clásica para acompañar a súa historia, non? A súa forma de ser, pois dentro diso xogamos, non? A interpretala de outra maneira, non? Esa música, eses temas. Tivemos boa sintonía, ahora, nunca mellor dito, á hora de entendernos co que se buscaba, coa forma. Listo, cámara graba. Graba. Y me pasó un poco el guión y cómo quería que fuese, y yo ahí tuve que usar la imaginación. Polo feito de traballar en MIDI foi máis, se puido facer máis rápido, non? No que igual tería sido se fose pois todo a piano ou se fose de compoñer desde cero. Y nada, luego se los mandé, me dijo si encajaban, me mandó un montaje previo y fue todo bastante fluido, la verdad es que desde el primer momento Roberto me dijo que le gustaron, que encajaban. En una de las primeras aparece cuando llegan Santi y le dice a Rebeca, espera aquí que vengo ahora, no te muevas, y se queda con Pau y él se va y aparece por la carretera andando, así como en flecha con todos, ¿no? Pues ahí empieza una. La adaptación, la readaptación de las obras, potencia mucho la imagen que estamos viendo. O que se quere contar tamén é que no mundo hai moi boas intencións, pero non sempre encaixan, sempre chegan a bo termo por unha cousa ou pola outra. Entón hai algo aí por enriba, no? Intanxible, que está funcionando ou afectando a nosa forma de ser, de entender e de relacionarnos coa nosa natureza, e a música podía funcionar e funciona á hora de transmitir esas sensacións. Bueno, o ambiente é espectacular, que é divertido, porque realmente non se siente como un traballo, é moi ameno, eu encantada de repetir con eles as veces que faga falta. Un proyecto súper divertido, el equipo, hay muy buen ambiente y Roberto pues se nota que sabe dirigir un proyecto de estas características. El ambiente que se respira en el grupo es contagioso, porque yo soy una persona que eso lo valoro muchísimo. Aquí co cabalo branco de Santiago. Quen quere máis hierba? Penso que hai cousas que están moi vistas, o sea, no, polo menos que están moi machacadas, non sei, a nivel de todo o que é eso, nunha liña de reivindicativa, pois pode ser que pareza que está tan oído, no? Tantas veces escoitado, tantas veces contado, impulsado, ou tantas actividades que se poden facer, e igual son poucas, <laughs> aínda así. Por iso, o sea, precisamente a forma en que o fas, en que o contas, en que intentas animar a alguén, pois esa frescura que poidas aportar por aí é importante era en parte o que se quería facer, o que se quere facer. Aborda temas que son superimportantes, ya sea como el medio ambiente, la migración, usando el tono satírico, que me llamó muchísimo la atención y yo creo que puede hacer que la gente se interese un poquito más. Al final estás viendo de una forma divertida cosas que son bastante importantes. Porque al ser una docuficción con un tono bastante humorístico, digamos, creo que se trata de un problema bastante serio, pero desde una perspectiva muy optimista, muy de buen humor, y creo que eso es un plus siempre a la hora de vender un proyecto. Moito do público non está acostumado a relacionarse co audiovisual dende o documental. Creo que mesturar o documental coa ficción sí pode facer que o espectador lle dea unha oportunidade ao proxecto. No, y desde la perspectiva que lo están planteando es una manera interesante. La manera en la que se está enfocando hace que llegue, que sea simpático, que se reciba con mejor actitud. O público que vexa os proxectos vaise levar unha grata sorpresa, porque seguramente á marxe da historia en sí verá algo que non teña visto antes. Entón, polo menos, vai ter esa sorpresa ou quedarse con esa sensación de que lle teñen presentado algo novedoso. Que chega un momento que cando escoitas tanto sobre o mesmo tema, sobre todo se ven a modo de sermón, chega un momento que desconectas. Entón, creo que este tipo de formatos que hibridan ficción e documental, que sobre todo que veñen desde un punto de vista de comedia, creo que é máis fácil que ao final teñan un bo calado na sociedade. Te engancha por la parte humorística, te engancha por el paisaje, te engancha por muchos factores, es decir, hay mucho por donde agarrarlo. Están haciendo algo diferente Y es muy fresco. a lo común, pues. Es muy fresco, es muy cotidiano. Poderíamolo facer moi serio, moi contundente e quedar moi ben, pero igual non conseguir o resultado de chegar e facer ver que é unha realidade que está aí. Esa volta de torca que propón Melgo Cinema con este proxecto creo que pode ser moi positiva para tratar un tema importante sen caer na fábula e na concienciación directa que se fai moitas veces. Me voy con un muy buen sabor de boca porque el equipo es todo muy joven, lo cual nos hizo sentir muy orgullosas. Están súper organizados, estoy súper orgullosa de haber participado aquí porque estaba todo muy atadito, muy bien. La verdad es que para mí ha sido un placer poder participar en este proyecto, ya no solo por la parte de seguir formándome como comunicadora y periodista, sino también seguir aprendiendo a trabajar en equipo y sobre todo en una temática tan esencial y tan importante como es el medio ambiente y sobre todo aquí en Galicia, ¿no? Despois de semanas inmersa no proxecto, creo que unha das cousas que máis me aportou a nivel persoal é descubrir con gran alegría como ás veces a xente que non naceu en Galicia valora tanto a nosa terra, non? Pois darnos todavía máis motivo para valorala nós, para seguila coidando. Pero sí penso que ten un potencial de poder falar de algo que está aí, cuidado do medio ambiente está aí, a sociedade no medio ambiente está aí, a inmigración está aí, o sea, Convivimos constantemente entre persoas de distintas culturas, procedencias, a influencia que podemos ter nel e a influencia que podemos ter no público, en certa maneira, está aí unha posibilidade pola que paga a pena traballar, e confío en que o proxecto, unha vez estea rematado, siga o seu camiño, xa non só nos vindeiros meses, senón mesmo anos. Custará máis ou menos, como todo, pero que sigan sendo temáticamente relevantes, é algo no que queremos seguir traballando, a partir de aquí e ata que o corpo aguante. Gracias.